Nesta práctica imos preparar un indicador natural. Un indicador é unha sustancia que cambia a súa cor en función de que estea en contacto cun un ácido ou cunha base. Ou seja, en función do pH. Neste caso imos utilizar a col lombarda. A col lombarda contén un pigmento chamado antocianina que muda a súa cor en función do pH. Imos preparar o indicador e posteriormente ponéremolo en contacto con distintas eh, sustancias ou compostos cotiás, con lisibia, vinagre, limón, leite, etc. Engádense 200 gramos de lombarda a medio litro de auga fervendo. A auga hai que fervela previamente para eliminar o oxíxeno que tivese en disolución. E, unha vez que se engade a lombarda, teremos que manter outros 10 minutos fervendo. Filtramos utilizando un simple coador. O líquido obtido, de cor púrpura escuro, ímoslo utilizar para explorar certas sustancias ácidas e básicas. Se se desexa almacenar este extracto durante unha semana, podes engadir unha décima parte de alcohol etílico e guardar en botella escura. A continuación, estudaremos cal é o comportamento deste indicador natural cando se enfronta a diferentes sustancias. Poñemos en tubos de ensayo 5 ml de indicador para despois engadir unhas pingas da sustancia que queremos analizar. Imos engadir unhas pingas de cada sustancia ao indicador que preparamos. As sustancias elexidas son limón, vinagre, leite, xabón, detergente, disolución saturada de bicarbonato amoníaco e lixibia. Temos así unha escala de cores correspondente á coloración do pigmento en función do pH. Con tiras de papel indicador comprobamos cal é o pH de cada mestura. comprobamos os pHs ácidos de zume de limón e de vinagre, entre 3 e 4 na escala de pH. O neutro do leite, sobre pH 7. O pHs lixeramente básicos do xabón e máis do detergente. O bicarbonato e, fundamentalmente, amoníaco e máis alixibia teñen pHs máis básicos. E temos conseguido, en fin, preparar un indicador natural que nos determina, que nos axuda a ver a acidez e a basicidade de diferentes sustancias cotiás.